Pois procedemos ao sorteo do día de hoxe, 24 de decembro, das papeletas da Asociación de Empresarios de Chantada da campaña de Nadal. Lembrar que hoxe sacaremos 2 vales. Pois a primeira gañadora é Carmen Rodríguez. Sacamos agora o segundo vale do día de hoxe. E a gañadora, a segunda gañadora do segundo vale é María Pilar Rodríguez. Pois nada, enhoraboa e emplazámolos po seguinte sorteo que será o 7 de xaneiro.